Benvidos un día máis a miña canle. Hoxe traigos 6 películas destas que nos fan pensar, cuestionarnos cousas e darlle aí vueltas á cabeza, que a verdade é que é do xénero de películas que máis me gustan. Non sei se é un xénero como tal, pero a verdade é que as películas que me deixan aí impactadas son as que máis me gustan. Así que hoxe traigos 6. Vou explicar un pouco de que van, sen spoilers. A mí a verdade é que me encanta isto de que me sorprendan, así que con pouquiña cousa e os trailers. A primeira película que vos traio é Las vidas posibles de Mr. Nobody. É unha película preciosa, é das miñas favoritas. A historia que conta, bueno, é que é preciosa, é preciosa. E, bueno, a idea principal así da película co que nos quedamos reflexionando é un pouco como varía a nosa vida dependendo das decisións que tomamos e todas as vidas que podíamos ter tido dependendo das cousas que facemos. No podemos volver atrás. Por eso cuesta elegir. Mientras no elijas, todo sigue siendo posible. A seguinte película é Big Fish, de Tim Burton. A verdade é que non é das máis coñecidas que ten, pero, bueno, a estética é preciosa, como así moi Tim Burton. Bueno, é a historia dun home, da súa vida e tal, pero como que nos fai reflexionar sobre como cada un interpreta as cousas que vive e como cambia todo dependendo de como contes ti as historias. No tengo ni idea de quién eres. ¿Qué quieres, Will? ¿Quién te gustaría que fuera? Sé tú mismo. Solo por una vez enséñame quién eres. A seguinte película é Cisne Negro. Vai sobre unha chica que lle dan un papel importante en el lago de los cisnes. Bueno, pois é como vai un pouco sobre como a presión, o intentar ser perfecta, o intentar dar cada día máis, pois todo o que eso produce en ti. Bueno, a verdade é que é unha película, a min pareceme impresionante. Bueno, todas as que estou dicindo a verdade é que me encantan, se non as diría aquí, pero bueno, que é super chula e moi dura pa min. Eres preciosa, temerosa, frágil, pero... ¿el cisne negro? Sé que puedo bailar el cisne negro. ¡Quiero ver pasión! ¡Sedúcenos! ¡Venga! ¡Atácanos! ¡Atácanos! ¿Qué has hecho para conseguir el papel? ¡Aprovechate mientras puedas, Nina! A seguinte película é unha película de director español, El secreto Marrowbone. É unha película que, bueno, non é de medo, pero yo me cagué. Bueno, a película é así un pouco que non entendes nada do que está pasando, pero ao final resolvese con algo que dis, oh wow, explótame a cabeza. Entón, non sei, é destas películas que te quedas pensando nelas. Está moi chula toda, bueno, a trama, todo, a verdade é que me parece precioso. Bueno, precioso non, pero que está moi ben desenvolto. E que tens que ver. Fiaros de mí. Es sobre los hermanos Marrowbone. ¿Qué relación tienes con ellos? Es que me preocupan. Siempre escondidos de la comunidad. No se esconden. Viven demasiado lejos. No lo sé, pero si descubren la verdad, nos separarán. Buena suerte, señor Marrowbone. A seguinte película é bastante antiga en comparación co resto. Creo que de 1957, mirei no antes, pero non me lembro ben. Chámase 12 hombres sin piedad. É unha película sobre 12 homes que debaten sobre a culpabilidade ou inocencia dunha persoa. Está en branco e negro e toda a película desenvolvese nunha sala, prácticamente, nunha habitación. É unha pasada. E non sei, é como que nesta película podese ver moitísimo como a dinámica de grupos, como a xente cambia según o que diga unha persoa, como que alguén diga o contrario pode cambiar no resto do grupo. Bueno, pasan moitísimas cousas, a verdad que é bastante entretida. Eu non son para nada de cine en blanco e negro, o sea, non me gusta nada, pero que esta película de verdad que merece a pena verla. Ya no es ningún crío. Le dio una puñalada a su padre en pleno pecho. En el juicio lo han probado de una docena de formas. ¿Quiere que se las enumere? No.
Entonces, ¿qué quiere? Solo que hablemos. ¿De qué tenemos que hablar? 11 pensamos que es culpable y nadie tiene dudas, excepto usted. Voy a preguntarle algo. ¿Cree en lo que dijo? No sé si lo creo o no. Puede ser que no. ¿Y cómo puede votar inocente? Había 11 votos de culpable. No resulta fácil levantar la mano y enviar a un chico a la muerte sin hablarlo antes. ¿Quién dice que sea fácil? Nadie. Da seguinte película, a verdade é que teño pouco que dicir porque non vos quero facer ningún spoiler e quero que sexa sorpresa. Entón, é un anime, chamase Your Name. É unha película na que un chico e unha chica desperdanse no corpo do outro e intentan encontrarse. Así dito parece unha pastelada, é un pouco pastelada, pero pouquiño, o sea, pasan moitísimas cousas, é así un pouco rayada mental. A música é impresionante, os planos, todo, a verdade é que é super chula. É a verdade que non vexo moito anime, pero é que isto de verdade que, non sei, o sea, recomendaronma, preciosa, vino xa como 4 veces, é preciosísima, así que fiadevos de min outra vez, e de verdade, hai que vela. ずっと変な夢を見てたような気がするんだけど、別の人の人生の夢？なんだこれ。これってもしかして俺たちは夢の中で入れ替わってる。あなたは誰？お前は。Nada, hasta aquí estas 6 películas para pensar. Espero que os gusten, que a mí la verdad es que me parecen súper bonitas, que te quedas ahí pensando. Y bueno, pues nada, hasta el próximo vídeo.